os meus compañeiros, máis eu, decidimos renunciar a borrar a cita deste pleno e a comisión de hoxe, e destinalas a servicios sociais. Xa que vemos un sinsentido, un paripé, que por segunda vez consecutiva vostedes intentan organizar. Isto non... Vamos, non llevemos paripé. Non tiñen que ser. Gracias. Pleno extraordinario, 12 de abril de 2021. Punto primeiro, a aprobación provisional que procede na modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre bens inmóviles. Antes de nada, como xa sigo afirmando na comisión informativa, creemos que, según o artículo 72.2.1 do ROC, a solicitude farase por escrito e será motivada, é dicir, debe relacionarse o asunto ou asuntos que motivan a celebración da sesión. A petición debe conter unha proposta de acordo para o asunto ou asuntos en competencia do Pleno. Tendo en conta o disposto por a legislación, pola doutrina e jurisprudencia, vamos a pensar que o equipo de goberno fixo as deduccións correctas do que vostedes proponen neste Pleno. O noso voto neste caso vai ser non a esta proposta totalmente irresponsable. Vou empezar eu simplemente dicíndolle a señora portavoz cal foi o artículo que vostede menciona? 78.2.1 do ROC. Vale, o 78.1.2 do ROC o que dice é que ten que estar motivado. Motivado está porque se dice que é por o tema do COVID, ¿verdad? La solicitud contiene motivación suficiente aludiendo a las circunstancias de la pandemia provocada por el COVID que estamos padeciendo. Bien, eso uno. Señor concelleiro, congratúlome do que acaba de dicir ao respecto de que iban a facer unha aportación respecto á remuneración que se nos fai por concelleiros e por asistencia a este pleno, porque nós exactamente vamos a aportar o mismo, pero vamos a facer destinado á emerxencia social, co cual lle pedimos á secretaria que o faga constar en acta. Vamos a dedicar concretamente á emerxencia social, a que vostedes se fixeron eco como iniciativa en Radio Negreira, cando foi o noso grupo municipal que no pleno de setembro de 2020 trouxe unha moción con esa proposta, en a que o señor alcalde, a resposta que tivo foi que ele non iba a estar abrindo a carteira e dando 50 euros o primeiro que entrase no concello, co cual nos daba un pouco esa negativa. Respecto ao pleno, ninguén nos vai a condicionar ni coaccionar para saber cando temos e queremos solicitar un pleno extraordinario. Están nos nosos dereitos, están nas nosas obrigas cando consideramos que é así. Non son pleno extraordinario. O que sí podemos é facer un pouco de memoria e pensar que esta proposta já trouxemos en abril de 2020, é dicir, non é algo que venda agora. A mí o que me extraña é que, vendo toda a situación de COVID, sin ser expertos, porque eu creo que ningún dos que estamos aquí somos expertos, vendo a situación de COVID e advertindo, o sea, atendendo as advertencias que se nos traían xa no mes de marzo, respecto a que despois desto iba a vir unha situación de crise económica, en abril de 2020 foi cando lle propusemos, entre outras cousas, estas rebaixas fiscais. Pasou todo o ano e non vimos apreciación ou atitude pola súa parte a querer facelo, a querer desenvolvelo. Tamén apreciamos ao mesmo tempo e se van descubrindo cousas como o tema das terrazas, que se levan sin cobrar 2 anos por intencionalidade política, como, por exemplo, temos a situación dos vados que levan 4 anos sin cobrarse e que os veciños de Negreira se lle van a ter que cobrar con carácter retroactivo, que van a incluir esos 4 anos para atrás, amparándose ou argumentándose vostedes en que unha situación debido a un erro informático, un problema informático, tampouco me podo entrar en especificacións porque descoñezo exactamente cal é esa situación, non ese erro. Pero o que sí é algo que traíamos xa no mes de abril. En todo o ano non fixeron absolutamente nada ao respecto. Nos presentamos, deixamos de facer, como vostedes din en moitísimas ocasións, vostedes son o equipo de goberno, vostedes teñen as decisións porque vostedes teñen a maioría, é legal, é perfecto, pero plantámonos a finales de 2020 con que vostedes non tiveron iniciativa a este respecto. Que 60 euros é moi pouco para unha familia? Pois mire, vou a ser moi galego, depende para que familia.
60 euros ao mellor non é o arranxo de nada, pero 60 euros ao mellor é o pago dunha luz, dunhas bombillas que pode haber nunha casa. Vostede, no seu programa da Radio Municipal, en Radio Negreira, lamentablemente nos dedicou unha palabra que, perdoe que yo diga, pero podría dicir desafortunada, pero neste caso me parece un pouco de baixeza cando di que estamos aquí polos cartos. Tocou despois, inmediatamente despois dun pleno ordinario, porque non tiñamos deberes feitos, cando foron puntos que, se os tiveran preparados, poderan haber sido incluídos nun pleno ordinario. Tamén nos outra cousa, xuntas de goberno local. Vostedes teñen as xuntas de goberno local, os seus concelleiros cobran por as xuntas de goberno local, están tendo unha media de 2 ao mes. É lícito. Tamén di en Radio Negreira que poderíamos traer estes puntos pois a un pleno do verán, que é cando menos contido ten, pero señor alcalde, si prácticamente os contidos que teñen o pleno, digo casi todos, veñen cas nosas propostas, cas nosas mocións, que vostedes o que nos traen son puntos meramente burocráticos e o número máis importante de mocións que traen son as que llevaban do seu partido desde Madrid. Entonces, eu creo que, insisto, o de estamos aquí polos cartos, eu gustaríame que o rectificara, por lo menos que nos pedira perdón. Bueno, en primeiro lugar, non vou pedir perdón efectivamente por eso, porque está demostrado unha vez máis, é dicir, non nun pleno, a primeira vez que foi solicitado, os puntos que se traen aquí na orden do día podían ser tratados nun pleno ordenario perfectamente, porque sabemos, como ben dixo o meu compañeiro, que non entrarán en vigor ata 2022, vale? Por tanto, tiñamos todo o ano para consensuar, para falar, para debatir e para traer unha proposta concreta aquí ao pleno. O pleno, como vostede di, tráese porque cando lle presentamos esta proposta no 2020, en abril de 2020, era para que se fixera efectiva en 2021. E agora estamos en 2020, en 2021, isto vai a ser aplicable a 2022. Pero as fiscais a día de hoxe, pois todos eses servicios que pusemos en marcha ao longo do ano pasado, ao longo destes días, incluso agora co tema das bases de axuda de emerxencia social que falamos, o tema do programa de transporte para vacinas, para que as persoas maiores podan desplazarse a Santiago a levar a súa vacina, todas esas axudas teríamos que deixar de prestadas, igual que moitos programas que facemos no noso concello. Por tanto, nos vamos a debatir punto a punto, vale? E vamos a proceder a votar uns a favor ou outros en contra, dependendo de como entendamos sempre, baixo a nosa responsabilidade, que somos, como ben di, o que estamos gobernando, para poder axudar aos nosos vecinos da mellor maneira posible, vale? Señor alcalde, eso que usted acaba de decir sí que é demagogia. ¿Por qué? Decir que todo esto, ustedes, que aportaron, o Concello aportou para o PER reactiva 23.000 euros. 26.000 euros, de acordo. Estame dicindo que eso causa un trastorno. Quer que miremos todas as facturas? Miremos en casas rurais 1.000 euros, que miramos todas as facturas. E miramos si podemos sacar os 26.000 euros. Ou o importe das vacinas para levar os maiores a Santiago. Quer que o miremos? Mirámoslo, o seguinte... Non estaba implantasado para vostede. Para vostede está dentro da legalidade. Para a señora secretaria, para o señor interventor... Está dentro da legalidade. No, o señor interventor non dice que non, no seu informe. Por favor, señor interventor. Está ben plantasado. Yo ya dije esta mañana lo que tenía que decir, no voy a decir nada más. É interpretable. É interpretable. É legal. É legal. Yo ya dije lo que tenía que É decir. legal. Está legalmente Vamos a ver, plantasado. señora Carvalho, a mí quién me tiene que decir que... Pode contestar, señora secretaria. Pódeme contestar. Está bien legalmente planteado el pleno. El procedimiento no. Se podría subsanar. La comisión informativa. Dase conta que estamos interactuando e non temos ningún problema en que eu corte un momento e lle deixe falar e que sigamos falando. Bueno, eu creo que eso tamén pode extrapolarse aos compañeros. Pode ser un pouco máis vehemente, como di a miña compañera, pode haber unha situación, é dicir, non todos somos iguales, pero bueno, creo que tamén temos que manter un pouco esa diferencia ou esa decencia na hora de exposición. Pero si no pleno, o sea, si cando presentamos o pleno o 12 de marzo e entendo que o lería, que se viu, e estou seguro que o 22 de marzo xa dixeron, isto está mal. ¿No? Discúlpeme.
temos outros asuntos que tratar aparte de preparar o seu pleno. Pero non estou falando de que teña que preparar o pleno. Eu teño a miña vida privada como ten vostede. Temos outros asuntos. Simplemente lle estou preguntando se vostedes leron o pleno e vostedes, na súa inmensa sabiduría de estar gobernando, terían que detectar automáticamente e dicir, isto está mal presentado. Ou en todo caso, eu entendo que a secretaria non ten por que ler eso en ese momento determinado, e señora secretaria, que me vaya al infierno si estou indo en contra de vostede, é dicir, pero en algún momento entendo que antes do 12 de abril se detectaría que ese pleno estaría mal planteado tal e como vostedes nos trasladan. Señor Agustín, agora. De propuesta de acuerdo debe de dar lugar o requerimiento de subsanación y tan solo de no subsanarse el mencionado defecto se podrá plantear la inadmisión de la solicitud. Si cuando se lee esto nos llamaron, no mires tú, hay que subsanarlo, non está ben tal, nos inmediatamente dicen, pues sí, ten razón, pues sí, non subsanar. Non nos chamaron, non sei cal foi o motivo, entón nós non subsanamos iso. Perfecto. Vale. Pasamos a votación, señora secretaria. A votación para concretar máis son, según o informe do interventor, que ten que ter ustedes son 277.300 euros, o que lle repercutiría nas arcas do Concello. 277.300 euros. Digo usted, ou a mellor os seus concelleiros, creno, e máis, os veciños creno tamén, di que iso se o Concello sume eses cartos, pois que vai repercutir noutros servicios. Mentira. Non, é mentira. Porque hai suficientemente recursos no Concello para que non repercute en ningún servicio. Que pasa? Que usted sempre di que fa unha boa xestión do Concello, que hai que saber onde maximizar e aforar. Se alguén se dedica a ver as cifras tanto dos presupuestos como dos gastos, sabe que son unha patraña, son unha mentira. Non se ría que, mire, aquí teño 30 de dezembro de 2020, houve que sacar 300.819,51 euros do remanente líquido de tesorería para aumentar certas partidas de crédito, porque houve que fazer un recoñecemento de crédito de 600.000 euros. Este ano foron menos porque, claro, o interventor xa se curou en salud e sacou eses 300.000 euros do remanente para que non fora tanto. Ben, entonces, se tuvemos que sacar 300.000 euros do remanente de tesorería que non gestionan tan ben, se temos que reconocer todos os anos esta salvajada de cartos, non gestionan tan ben. Si ustedes deixan de cobrar a tasa de terrazas porque é unha decisión política, non están gestionando ben. Si ustedes deixan que haxa veciños que non pagan a tasa de liso, están facendo un agravo comparativo con outras persoas que si o pagan. Entende? Eu vou dicir unha cousa, aquí nesto que está firmado como interventor PON que hai a 30 de dezembro de 2020 761.325,43 no remanente líquido de tesorería. Non sei cantos hai agora, pero usted dime que estes cartos non son seus, son dos veciños. Usted dime que se nos apoiamos neste remanente de tesorería non podemos permitirnos o luxo, se sei que é un sacrificio grande, de sacar 277.300 euros para beneficiar os veciños. Que, sabe que pasa? Que parece algo frívolo dicir que 10 euros non son nada. 10 euros non son nada igual para min. Pero para outra persona 10 euros, 1 euro, 50 céntimos, 1 céntimo, son moitos cartos. Entón, aquí falamos de cantidades e frivolizamos. Non, porque é iso. É que isto favorecemos aos ricos. Ojalá que en Negreira fóramos todos ricos. Ojalá. Ojalá. Pero se existe este remanente, non sei que dificultades vai pasar o Concello, non entendo. Ou ustedes ten outros planos, outras intencións con vostede para estes cartos. Digo eu, pregunto. Outra cousinha, mira, vou que lhe dou a solución tamén, mire. É así de fácil.
no pos deste ano, en vez de dedicar algo a obras, dedicas todo a gasto corrente. Xa se fixo máis anos que cando foi da crisis, e non pasou nada, que un ano se dedique ao pos todo a gasto corrente, non pasa nada. Entonces, temos aí de respaldo o remanente líquido de tesorería e utilizamos o pos. Que se pode facer? Optimizar recursos tamén. Imos a forrar agora con isto da atención temperá, que agora vai, por unha parte, vai nos subvencionar a Xunta, porque temos o convenio caduco, bueno, pois iso vai ser un aforro. Podemos, se vostede con este perde activa, en vez de contratar a tantos sardineiros, contratar a dos administrativos para axudarlle o interventor en agilizar esos vados, en mirar esas vivendas que están ocupadas e non están pagando recibos, pois mira, aí tamén podíamos sacar diñeiro que serviría para isto, para subsanar este déficit que hemos ter, ou este tal. Eu, xa digo, reducindo gastos superfluos, tendo de apoio o remanente de tesorería e utilizando o POS para todo o gasto corrente, non vexo que haxa ningún desequilibrio nas contas. Outra cousa é que as milongas que lle queren costar aos teus vecinos ou que lle conten aos seus concelleiros. Porque, claro, despois que lle expliquen aos seus concelleiros, a xente, aos vecinos, cando vai para ver, porque logo non vais a os impuestos? E que lle digan, non, é que se non temos que deixar de dar os servicios. Mentira, porque está comprobado por as propias cifras que dá o interventor, que sí que nos podemos permitir o luxo. Non todos os anos, un ano. Por eso dicimos que vai ser un ano concreto, ni máis ni menos. Entonces, agora, cando vai a radio, non volvo a contar a milonga esa de que temos que deixar de dar os servicios, porque é mentira. Nada máis. Somos o equipo de goberno, somos os que estamos gobernando e somos os que temos que facelo da mellor maneira posible, como nós entendamos. Sabes que vostede ten moitísimas ideas. Non coinciden cas nosas, mala sorte. Nós somos os que estamos gobernando, somos os que temos que tomar as decisións. Vale. Pasamos a votación do primeiro punto, por favor. Señor. Para non ter que dar a réplica. Sí, por suposto. Bueno, pues entonces diga que non lle queremos baixar os impostos aos vecinos porque non nos dá a gana, así de fácil. Punto quinto, aprobación provisional. Se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por recollida de lixos. A modificación farou por ninguna circunstancia. O noso voto é reclamamente non. Señor García Balón. Se non vai ser un IBI, 200 e pico mil euros, non vai ser o recibo das horas, non se cobra o dos vados, entonces que lle está facendo a veciña? Rirse, porque isto é de risa, porque non lle está facendo ninguna rebaixa. Xa acabámonos antes. Non se trata de non querer baixar impostos aos veciños, trátase de axudar a aqueles veciños que si o precisan ou que si o necesitan, que é o que nós pretendemos, vale? E Negreira, como din vostedes, ao mellor beneficia se xente que non pode de 7.000 veciños ten? Pois seguramente, 200, seguramente. Pero por esos 200, os 6.800 restantes son culpables. No. Bueno, usted está dicindo que sí. Porque básase que, por non beneficiar unha minoría, non benefician ao resto. Así de claro está, que están dicindo. Entón, como a mí non me colle na cabeza iso, pois eu sinto moito. Señora García. Respecto á pregunta que formulaba o meu compañeiro, a pregunta quizás non é, non cabe ao mellor pensar se todos os usuarios de servicios sociais o precisan. A pregunta eu creo que é a inversa. Aquel que nos achega servicios sociais non ten necesidade económica de ningún tipo, quer decir, porque que se argumenten no sistema deficitario do que supón a recollida de lixo, parece ben. É a súa explicación, digamos. Agora, que banalicen, se o aforro son 10 euros, 5 ou 50, pareceme, dentro do equipo de goberno, feo. É dicir, se ten os números suficientes, nós explicamos os números da nosa maneira. Os números están para interpretarse. É unha ciencia, non é unha imposición. Agora, que non interpreten os números como vostedes queiran. Repito, eu pido dende o equipo de goberno que non se frivolice coa axuda que sería uns e os outros, porque hai moita xente que nos achega servicios sociais que seguramente tamén ten as súas dificultades. Vamos a xerar, non é primo. Bueno. Vale.
Precisamente para iso creamos ese tipo de axudas un pouco máis flexible para que todo o mundo poida optar ás axudas que... Vostede entende a diferencia entre cumprir requisitos e precisar axuda e ter dificultades? Non sei se entende a diferencia. Home, claro, precisamente ten que reunir os requisitos, porque senón... Pois iso non é ter dificultades, iso é reunir requisitos. Señora García, usted comprende tamén que unha persoa que teña dificultades e vai axudar 60 euros a resolver esas dificultades? Pois claro que sí. Ben, tampouco por Belicia. Calquera de nós que estamos aquí temos un piso, uns estaremos pagando hipoteca, outros terán o piso xa pagado. Considérense vostedes ricos. Entonces xa está dito. No tema chegaron as eleccións, Jesús non se reincorporaba e a cousa foi acumulando e ao final agora eso temos acorrado que o último que temos acorrado da gente. Ora podo dar unha que se agora ao tesoreiro lhe puseran unha persona e lhe dixera, mire, isto vai se dedicar aos solos vasos, sacaría o adiante. Bueno, pois entón é culpa do equipo do goberno que lle podía poñer unha persona... Bueno, señora García Golán, eso sí que xa non lhe vou permitir. Señora García. Pero ustedes non que non está gobernando. Señora García Golán, por favor. Vale. Só sei que a verdade en Castilla, non? Non é verdade ninguna. Como que non é verdade? Vamos, mira, o que usted está haciendo son tonterías. No, mira, tuvo aí un pel reactivo se dice que contratou sempre había que contratar administrativos. Infórmese. Infórmese, non diga algo que o goberno somos nós. Por tanto, somos os que tomamos de... Pero non diga que non pode ser, non é... Hai 50.000 opcións, pero non é culpa do equipo do goberno que estén sin cobrar. Señora García. Ao respecto da explicación do interventor, ven a colación das terrazas, que palabras textuais súas era vontade política cobrales ou non. Nos asociamos o feito. Dada a explicación do interventor, repetimos, se vostede é o tipo de goberno para levar medallas, tamén é o tipo de goberno para asumir os seus erros. Eso é, vai no cargo, guste ou non lle guste. Repetimos, o PEL reactiva podía invertirlo en se hai necesidade de administrativos que saquen traballo adiante e que descarguen un pouco a posesión destas cousas que parecen que no siglo XXI é de vergoña, pois ten modalidades. Entón, asumo o seu erro e non se frustre. Hai solución. Non vou asumir porque non é un erro do equipo do goberno. Bueno, vale, pues está. Levamos esa sesión. Sí,